Todo o alumnado do Instituto Ramón Cabanillas de Cambados celebrou hoxe unha completa xornada en torno á festa do magosto. Ademais de castañas asadas, a rapazada puido asistir a un show cooking e tamén gozar dos distintos xogos populares que se organizaron no patio do centro. Este ano, pois, engadimos, por exemplo, os xogos populares, os que se facían nos anos 70, cando empezou isto. Entón, bueno, o que estades vendo por aquí, está o brilé, está o xogatira, está o truque, están as bolas, bueno, unha chea dos que se facían nos anos 70. A xornada enmárcase dentro dos actos do 50 aniversario do Instituto e, como non, a protagonista foi a castaña, como sempre, asada con moito esmero polo castañeiro oficial do Instituto. A castaña tamén estivo presente nun show cooking do que saiu este saboroso tiramisú. Está facendo un cociñado en directo Xan Galván, do María Castaña, que foi alumno noso, que estamos moi orgullosos del. Está Graciano Rodríguez, que foi durante moitos anos o conserxe do centro e que sempre foi el o castañeiro oficial. E a pesar de que os tempos van cambiando, a rapazada segue a gozar cunha celebración tan nosa como é o magosto. Porque é unha tradición xa de fai moitos anos e é moi bonito que se siga facendo. Pois a verdade é que despois do Covid é unha alegría poder celebrar así o magosto con tantos xogos e que seamos nós os que organizamos cada xogo e poder dar a oportunidade a todos os nenos de poder xogar a moitas cousas que se facían xa moi antiguamente. Xogos, como ben di esta alumna, organizados por eles mesmos e nos que non faltou de nada. Desde primeiro bacharelato que estamos en antropoloxía organizamos uns xogos populares entre os que está o brilé, o tres en raya, a corda, moitos máis. A vaquiña tamén está, bueno, estamos pasando moi ben e está todo o alumnado moi involucrado. Tamén moi involucrados nun recital de poesía que complementa este magosto dos 50 anos do Cabanillas. E ocorreusenos un pouquiño que entre algunhas profes e algunhas alumnas podíamos facer un pequeno recital no que tamén celebremos este irmanamento que ao final é o magosto entre o colectivo da comunidade educativa e desta maneira que aunamos pois un pouco a música popular, os xogos e tamén, porque non, un pouco de literatura. A xornada concluiu coa inauguración dunha exposición de orlas do antigo alumnado dun centro con medio século de vida con moito futuro por diante.